lume. Vento. Auga. Corazón. Adiante, planeta. Son a combinación dos vosos poderes. Son o Capitán Planeta. Capitán Planeta é un heroe. A contaminación é o que lle doe. Ten poderes que arredan, que loita polo ben da nosa terra. Capitán Planeta é un heroe. A contaminación é o que lle doe. Axudámolo a loitar contra os que só saben contaminar. Vas pagar por isto, Capitán Planeta. Somos planetarios, tamén o pode ser. Recuperar o planeta é o que hai que facer. A contaminación non é a solución. Capitán Planeta, cumpre unha misión. O poder é voso. Bueno, hola Diego, benvido a Marea Moi boas. Vermella. Que Benvido, tal? Diego. Como estades? Grazas, moitas grazas. De Pois verdade, non tremenda, coñecías isto? non a coñecía, verdade? O sea, non... entendo obviamente que se chama Capitán Planeta, que eran uns depusos, pero non tiña nin idea de que existía, e menos de que tiña ese opening, non? Esa intro. Pois convidamos Sí, a señor. todos a que, se non o coñecedes, busquedes en YouTube a opening porque temos o De aquel. feito, este non é o opening, senón que é o ending. É dicir, este é o É final. verdade, sí. Hai unha... O sea, se queres poñémolo. Tarda un minuto, busco e poño. Pero o opening é moitísimo mellor, porque saben, o sea, eran uns debuxos que había 5 rapaces e rapazas de diferentes, o sea, dos diferentes continentes eran de determinados países. Unha era da Unión Soviética, teño que dicir. Así que imaginadevos como era de antigo o couso. Tamén me parece raro que puxeran unha rapaza da Unión Soviética, pero bueno. E cada un tiña un anel e tiñan poderes. Un tiña o poder da terra, outro do lume, da auga, do vento, e outro creo que era de corazón, que nunca entendí moi ben cal era ese poder, que creo que era o de Sudamérica. Claro, Era era moi como boa un rollo persoa. en plan o ser humano, ¿no? A alma e tal, Claro. era un rollo así un pouco místico. Pero... E despois aparecíase Gaia. Ti acordaste de cando se aparecía Gaia, Javi? Sí. Porque era un momento así como místico de teoría Gaia. Sí. Mira, de feito, vou buscar Estános para... buleando moi forte polo chat, que os aidares. Era o corazón de Lenin. O corazón Claro. momificado, ¿no? Bueno, que eu isto, de feito, vou buscar para que vexades. O sea, estes debuxos saíron no Xabarín, pero xa non me acordo en que ano. O sea, eu recordos, sendo eu pequeno, pero... Home, sería Eu diría que- despois da morte de Franco polo tema do galego, pero moito antes do 90, entendo. Sí, sería do primeiro Xabarín, entendo. Entendo que sí, sería do primeiro. Sería, sí, eu creo que era a principios dos 90, porque seguramente a serie fose máis antiga, pero o Xabarín ás veces mercaba series que eran un poquinho máis antigas por aquilo Claro. de que estaban así un pouco de saldo. Eu creo que era a principios dos 90. A mí soname ser xa non moi pequena cando había. Aí estamos. Mira, espera, vou poñer así para ver se ves un pouco. E aquí, O noso vamos mundo. de non hai a canción. Gaia, o espírito da Terra, xa non pode defenderse contra a terrible destrucción inflixida ao noso planeta. E reparte 5 anéis mágicos entre 5 mozos moi especiais. Kwame d'África ten o poder da Terra. Dende Norteamérica, Weller, co poder do lume. Da Unión Soviética, Linca, co poder do vento. Da Asia, Gui, co poder da auga. E de Sudamérica, Matí, co poder do corazón. Corazón, así. Cinco poderes se combinan fan acudir o meigande campeón, o Capitán Planeta. Eco Diuku, Ah, pero a mellor serie, saindo da praia de Samil. Claro. Sí, señor, molaba bravo. mogollón, tiña musicote. Era Pois, buenísimo. cuidado non facer unha destas de ver cousas por Twitch e ver esta serie inteira,
reaccionando ao Capitán Planeta. Claro, reaccionando porque aparte falaban xa de problemas do planeta nos 90, seguro que son obviamente os mesmos que agora mesmo. Posiblemente, non creo que cambiara moito. No. Sí. A min gustaba a de Ase, que tiña un golfiño e controlaba a auga e os golfiños, se molaba. Que guai, pois. Darei unha ollada rápida a ver que pode haber por aí. Sí, sí. Pois iso, queríamos facer así esta presentación un pouco Sí, remember. Personalizada, sí. Ríala un pouco contigo, sí. Que guai. Pensaba que ia ser un vídeo de Greta ou algo así, pero bastante currada, Non, bueno, non nos dou tempo a facer así un Photoshop coa túa cara en Capitán Planeta, pero bueno, para a seguinte. Bueno, pero está ben, está... Vai ao gimnasio, creo que Capitán Planeta debe ir... Sí, está claro. A cacha, sí. Bueno, fai crossfit, como Iria, por certo, cuidado. Claro, que Fai para crossfit. defender o planeta hai que facer crossfit, senón Claro. non estás aí tonificado para defender o planeta. Coller pedras, esas cousas. Claro, mover rodas, ¿no? Todo natural, claro. Isto, para levantar as os rochas. pneumáticos é unha cousa moi de crossfit e moi de ferrol ao mesmo tempo. Entón, é a miña disciplina. Pregunta Darío aí se alguén viu Narigota. Non me soa. Non. Que é anime ou non sei. Polo nome soame así, pero Narigota non me soa. De que vai, Darío? Pon aí. Contanos aí, Darío. Bueno, pois imos empezando, senón váisenos moitísimo tempo. Vamos facendo unha pequena presentación de Diego mentras nos contesta Darío, se queredes. Diego non é o Capitán Planeta, pero case. Vale? É graduado en Ciencias Ambientais, con mención en Xestión Ambiental, mestrado en Oceanografía na UVigo, especialización en Cambio Global, e divulga os seus coñecementos a través do seu proxecto Naturiza, que levou o premio didáctico nos Youtubeiras. E tamén fai directos no Twitch con Ecos e Xigantes e dende a súa canle Ecodiupo. Así que ten o poder da auga, da terra, do lume e do corazón. E do corazón. E do vento, que era o da Unión Soviética tamén. E do vento. O vento comunista. Claro. Os aires. Un vento sopra en Europa. No, pero a verdade é que Diego, xa fora coñas, fai mogollón de cousas, é un divulgador moi top, porque eso, ten varios proxectos e todos eles son super interesantes, que vos animamos moito a que sigades. Gracias. Así que, se queredes, vamos a empezar Vamos lanzar agora polo chat. Sí, vai metendo, Iria. Di Diego que o de Narigota era unha serie moi ecoloxista, unha gota de auga. Pues, polo chiste. Narigota, claro. Di Lovelace que outra ecoloxista era Moflio Koala, sí. Sí, a mí Moflio Koala dá moi mal rollo. Producíame unha sensación como un pouco de sacou, era un pouco gris. Pois non as coñezo, Despois poñemos por aí se queredes ligazóns. Bueno, vamos coas primeiras cuestións que tiñamos preparadas para ti, vale, Diego? Entón, de entrada, queríamos que nos explicaras un pouco que é o cambio climático e que o está causando, que é o que está causando este cambio climático. Pois, a ver, eu creo que todo o mundo ten unha idea básica de que é o cambio climático, non? Ou, bueno, a mudanza climática, según en galego, @ en galego se está por aí. Creo que, bueno, non sei. É certo que cho dixera, sí. Sí, que dixera a vez que estaba aquí. A ver, o cambio climático, se vamos a pura definición de sitios a IPCC ou así, realmente é a variación do sistema climático. E xa está. E o sistema climático que está composto por varias cousas que son atmosfera, hidrosfera, criosfera, litosfera e biosfera. Atmosfera, cousa de gases, hidrosfera, cousa da auga, criosfera, cousa de xeo, litosfera, cousa de rochas e biosfera, cousa de organismos. Obviamente, todo o cambio climático, esta definición técnica é un proceso natural, non? Este actual, que polo que estamos aquí entendo, que a crise climática, a emerxencia, pois, ten outras características e outras causas, etc. Porque, ao final, xamos eso, as causas non que causan o cambio climático están as que lle chaman forzantes externos, que son
cousas que poden causar dende fora da Terra un cambio climático a nivel da historia xeolóxica, que houve bastantes, pois poden ser eso, cambios na radiación solar, o que chaman os ciclos de Milankovitch, que non sei se vos soa, que son estas variacións que aquí, bueno, isto é a Terra, é un bote de crema, pero se imaginades que é a Terra, os ciclos de Milankovitch son orbitacións da propia de cousas, non é a excentricidade da órbita. Se volvemos a terceiro da ESO, sabemos que a órbita da Terra respecto ao Sol non é unha esfera, senón que, digamos, medio elíptica. Entón, cada 400.000 anos varía de unha zona máis elíptica a outra máis circular. Iso sumado a outra, que o iso da Terra tampouco ás veces vai así, que ás veces a Terra xira así e outras máis así e outras máis así. Hai diferentes ciclos, fan que chegue máis ou que chegue menos calor, literalmente, menos radiación solar. Outros poden ser coñecidos polos dinosaurios, que son os meteoritos, e despois estarían os forzamentos internos, que poden ser naturais, como a deriva continental, que foi durante moitos anos, moitísimos anos, non, que causou pois diferentes cambios climáticos, tal, cambios na composición atmosférica naturais, porque de repente aparecen moitas, obviamente, as plantas non estaban xa cando se fixeron, nin organismos fotosintéticos. Antes había moitísimo CO2, de repente apareceron as plantas e microorganismos fotosintéticos e xa non había tanto CO2. A verdade que bastante sinxelo esa parte. Despois por cousas como o campo magnético, que tamén pode variar, pero se estamos por aquí, obviamente, sabes por qué? É pola actividade humana, que realmente o que está causando o cambio climático actual, que non é natural. O sea, iso está claro, non? Quero dicir, para toda a xente que aínda pensa que o ser humano non ten nada que ver. A ver, quero dicir, está claro, sí, está claro, pero como en ciencia non se pode asegurar nada ao 100%, sempre 99,99%. O igual que está igual de claro, o sea, tamén hai unha probabilidade moi pequena de que non estamos aquí e isto sexa unha simulación. Simulación. Claro, os cerebros de Boltzmann e todo iso que falaba, creo que falara Darío hai un día. Entón, obviamente, é unha probabilidade moi pequena. Pero, bueno, sí. Despois está, por outra parte, o que a xente confunde con cambio climático, que é o quecemento global. Que iso sí que é algo que xa sí que é 100%, porque literalmente colles medidas e xa está. Tampouco hai que romperse a cabeza. O sea, colles unha medida da temperatura media que foi agora, de que facía fai tempo, e ves que a temperatura aumentou. Entón, iso sí que non se pode negar. A xente que é negacionista de cambio climático utiliza outras cousas que nin merecen a pena gastar tempo para decir aquí. Que vayan por aí a pastar. Cando pensamos en cambio climático, creo que así o principal factor que se nos van a todos a cabeza son os gases de efecto invernadoiro, ¿no? Entón, isto a nivel concretamente galego e a nivel de mudanzas no clima galego, como se concreta? Pois, bueno, os gases de efecto invernadoiro, para que non o saiba, son os que forman o efecto invernadoiro. O efecto invernadoiro en sí é algo natural, é algo bo, é algo importante, é algo necesario, porque sen o efecto invernadoiro ou efecto estufa, esta é unha pregunta que tiña para John, pero non está por aí, porque en portugués é efecto estufa, entón non sei se en galego podría ser egal tamén efecto estufa. Sen el estaríamos a menos 18 graus centígrados. Entón, é algo que, grazas a ese efecto invernadoiro, hai vida na Terra, pero o problema é cando se aumenta o efecto invernadoiro mediante a emisión de gases. Os principales gases, vapor de auga, metano, CO2 e ozono son os principais gases de efecto invernadoiro. Lembrade, o ozono troposférico malo, que é o de os dióxidos de nitróxeno dos coches e tal, que, bueno, Javier Balea é químico, sabe mellor as reaccións que hai, que acaba facendo cousas de ozono malas. O estratosférico bo, que é o que forma a capa de ozono. Cousas de ozono malas, gústame moito como definición. Claro, que fai cousas malas. Aí nesa capa non lle mola, está incómodo o ozono e prefire estar noutra. O sea, tamén está aí, pero bueno. Bueno, realmente teño unhas grafiquiñas aquí para acompañar. Ao final, bueno, non me las pasei, pero a ver. Sí, pois espera que ¿no?
A ver se che deixa, vou quitar o da música. Estas veces, sí. Que non sei se desmontarei. A ver. Sí, a mí apareceme aquí, así que... Espera. Vale. Aí está. Como é? Uf, el boomer, A tela cheia. Vale, no, isto era as ppms, as concentracións que sabíamos para... Bueno, non pasa nada. Comentaba Iria o tema das emisións en Galicia dos gases de efecto invernadoiro. E claro, a ver, é curioso e non, é dicir, realmente están prácticamente como en 1990, se nos damos conta. O sea, en 1990, que cando se colle así, cando se empezan a contar e tal, case todas as referencias veñen a 1990 ou a épocas preindustriais, eran 29,5 millóns de toneladas de CO2 equivalente. O CO2 equivalente collen todos os gases e fan a equivalencia co peso molar en CO2. E a día de hoxe, 2018, 29,8, o sea, prácticamente o mesmo. Obviamente, xa veremos despois, a medida que iremos falando de tema de estrategia, máis cousiñas que hai por aí, que obviamente está moi ligado á actividade industrial, se xa sector enerxético, se xa tal. Entón, que sitios como Galicia diminuísen os seus gases de efecto invernadoiro non se debe a unha mitigación, a opcións ou medidas de mitigación, senón a que está desindustrializado todo, entón, se non se produce nada, non vas a emitir nada, sabes? Entón, claro. Un páramo. É un pouco iso. Tamén, a ver, creo que... Non sei se teño... É que teño... Sí, perfecto, madre mía. Ao final preparei unha boa presentación, todo hai que dicilo, limpa, non, sinxela. Pero mira, para que vexades, emisións de gases de efecto invernadoiro en Galicia. O 40% son industrias do sector enerxético, pero despois está iso, transporte un 20%, industrias non enerxética 16%, pero resulta que despois moitísima, non sei, como máis do 60% ou entre o 60 e o 80% das emisións de Galicia están relacionadas co tema do sector enerxético. Entón, prácticamente todo o que se emite aquí é enerxía, o sea, emisións que están ligadas ao sector enerxético. Que pues aí está. Obviamente sabemos a produción excesiva que hai de enerxía aquí, que se vai para outros sitios, tema de hidráulica, tema de eólicas agora, tema de solar non tanto. Pero iso, sobre todo, tiraban bastante, non? E as térmicas tamén que había, que foron pechando, etcétera, que están diminuindo. Tamén por iso baixou bastante as emisións. Non, isto non é. E isto é o que teño Galiza, pero teño, por exemplo, un visor de escenarios que no que se poden ver os efectos, podemos ver, a ver, o mapiña este. Vou a manexar a ver ata que punto podo... Claro, que agora, sen a realización, eu estou como nervioso, sabes? Teño que cambiar... Claro, agora teño que facerte así. Nada, pues nada. Sí, fai o que necesites para... O sea, ti saca o couso... Tiro de todo. A ver, tampouco... A ver, o bo que ten é que este simplemente compartes pantalla e xa está. Teño que estar eu atento porque o levar eu o tema, pero... Nada, isto serían, pois, digamos, o aumento de temperatura en Galicia, non? Que houbo. Isto é, mira, aquí está, variación absoluta de temperatura entre os anos 60 e a década de 2008-2018. E que se ven cousas gravísimas, obviamente, en toda a zona. Que é curioso, non? Porque na zona do norte de, da Coruña, a provincia da Coruña e a provincia de Lugo, é prácticamente onde máis aumentou. Pero é que en A Coruña cidades de 3,23 graus centígrados. Xa é unha animalada. Obviamente, para que fagamos unha idea, a nivel mundial, a temperatura, o aumento de temperatura é de 1,1, se non lembro mal. Vale? 1,1, 1,2. No Estado español é 1,7. Creo que en Galiza a media é 1,6 ou 1,66, depende de onde o vexas, se colle 60, 65, 70, pero despois iso, hai cousas, obviamente, vale, vas a, non sei, a Folgoso do Courel 1,08,
A Viana do Bolo 1,01, a Carnota 0,61, aquí 3,23. Tamén entendo que ao mellor colleron unha medición de cada punto, entón, bueno, son datos que están aí, que hai que intentar ver sempre que podes ver datos máis, canto máis, a ver, non globais, pero non vais a ver unha cidade, un pobo, un municipio, porque é complicado de que realmente se midese todo ben, non? A mellor hai algún tipo de problema. Que vea que precisamente cal é o concello da provincia de Ourense que destaca. Este, supoño, non? Este que se ve aí en grande. en vermello en grande. Este, Laza. Mira. Laza 2,17. Pero, claro, a ver, tamén iso que, o sea, a min foi me desconfiar un pouco que susto este a Carnota con 0,61 e ao lado Dumbría con 2,43, sabes? Que, quero dicir, non creo que cambie moito a xeografía e tal para que de repente aumentase tanto. Pero bueno, sí que se ve, e sí que é certo que eso, que se ve como que as zonas de interior, tamén entendo porque toda a zona de Ourense, esta zona de Lugo, pois a mellor ten máis árbores e tal, máis zona, digamos que amortigua mellor ou mitiga mellor a aumento de temperatura, e as zonas de costa pois moito peor, porque non teñen tantas medidas de mitigación ou non teñen esa pois masa arbórea que pode absorber CO2 ou que pode diminuir a temperatura. Tamén, é verdade, depende de se o medidor está a pleno sol ou non, que moitas veces acontece iso, que a xente coloca igual coloca algo no medio do mundo. Claro, perdón, Diego, sigue, perdón. No, dime. No, iba a te preguntar que agora que falas das medidas de mitigación, se isto do quecemento global e da mudanza climática, na medida na que se xa unha intervención ou unha consecuencia da actividade humana, é irreversible tamén, non? Sí, mira, se queres, tiro isto primeiro, así pechamos, se queredes isto, porque xusto, bueno, non teño ningún dato, pero obviamente os principais problemas que vai haber esa liga bastante co tema de das cousas reversibles ou non. Que tal, Miguel? Benvido. Estaba tuiteando antes sobre Ibai, só bien por aí, creo, así que moi ben. Sí, creo que ten agora as 9 con Ciro López aí directazo. Sí? Bueno, tamén contraprogramando tamén. Vino polo Discord ou polo Twitter, xa non me acordo, pero sí. Pois, eso, dicía que, a ver, por exemplo, hai un nivel de temperatura que tamén está medido, que hai un aumento de temperatura. Os principais impactos que vai haber nas zonas de Galicia, obviamente, que máis vai afectar, aparte do propio aumento de temperatura, de cousas medidas, non? Que xa están como aumento de noites cálidas, aumento de temperatura, aumento de días máis, o sea, de menos días fríos, aumento de noites tropicais que lle chaman, bueno, todo iso, non? Aumento dos días de verán, incluso, todo iso son cosas medidas que se mediron, bueno, sacados de informes da Xunta de Meteo Galicia. Están os temas, non? Que me preguntaba Siria se é reversible. Claro, habría que realmente ver entender que é reversible, non? Porque o aumento de temperatura, por exemplo, a priori non vai ser reversible na escala na que vivimos, nin na que van a vivir as nosas fillas, nin nada. O sea, o aumento de temperatura tampouco, porque a temperatura está aumentando e aínda que a día de hoxe deixáramos de emitir, porque imagínate que, bueno, existe unha catombe, non sei, alguén preme o botón nuclear, polo que sexa, desaparece toda... por exemplo. Claro, desaparece toda a civilización. Pois, aínda así, seguiría vendo un mínimo aumento polo que lle chama inercia climática, non? Que aínda hai gases que se están absorbendo, hai acumulación de gases na atmósfera que pouco a pouco teñen que ir digamos, absorbendo e transformando concentración de gases en aumento de temperatura, porque iso va moito máis lento, o clima non é iso que meteslle lume e quentas, va pouquiño a pouco. Entón, claro, iso habría que ver que é o tema de que entendemos por reversibles. Se reversibles son xa os problemas de sequía que hai, aumento de certificación que hai, aumento de temperatura, ou se realmente é reversible no sentido de que estamos como a tempo de que non se pudra todo, literalmente.
Claro, o sea, unha cousa é que se pode revertir o aumento da temperatura e outra cousa é que podamos evitar como seguir correndo cara ao precipicio, non? Por decirlo así. Claro. E caer polo precipicio. Pero que reversible, a escala humana, a mesma escala que aumentou, non ten pinta. Único, se alguén se flipa moitísimo, empeza a tirar de cousas de captación de CO2, etcétera, logra diminuir a temperatura. Pero ainda así, non vas a lograr que en 60 anos ou que en 100 anos diminúa a temperatura o que está aumentando. Porque a día de hoxe le damos 1,1, 1,2 e, insisto, se ti colles unha gráfica que tampouco, o sea, non teño a gráfica, mira, vou facer así, porque non, tampouco era isto facer, creo, a idea de unha masterclass non queda bastante aburrida. Se ves a gráfica de aumento de temperatura, que pode buscar calquer persoa que poña aumento de temperatura en mapa, ves que na zona do Ártico aumenta moitísimo máis que na zona no resto do mundo, o sea, non aumenta de forma desigual. Por lo tanto, o que estamos sufrindo aquí, que é máis que a media, no Ártico igual está en aumento de temperatura de 3 graus. Ali está pudríndose todo. Entón, claro, hai zonas que están descongeladas, o mellor, pois, as zonas de que vivía xente, que igual xa non son reversibles en 2000, ata 2000, non sei, ata o 3100, non sei a verdade. Por aquí estaba comentando sí, é complicado. Lance 15, que creo que o que estabas dicindo de captación de CO2 e tal, igual iba por aí. Pon, eu lín hai tempo sobre proxectos de última oportunidade que falaban case de terraformar a Terra. E dicían que mesmo cousas que introducir metais nos océanos podería frear o quecemento. Eu sei de dous proxectos. Hai, bueno, houbo, non sei se segue activo ou foi un proxecto que era a fundir barcos cerca da Antártida, creo, para fertilizar con ferro esas zonas de aí, porque porque é unha zona, creo que debe ser o factor limitante para os nutrientes, para os bichiños que hai ali, para o fitoplancton e tal, debe ser o ferro. Entón, o mellor, como vai por aí, se botas ferro, aumenta a produción de fitoplancton, poden captar máis, porque fitoplancton son bichiños fotosintéticos, non? Que captan CO2 e producen oxígeno do mar. E o mellor vai por aí, non? De intentar mitigar. E outro proxecto que é o Scopex, un grande que está financiado por o todopoderoso Bill Gates, que era en Suecia, que era literalmente o do señor Barnes, que era coller e tapar o sol. Era iso. A min ese verán tampouco descarto, personalmente, pero bueno, é por unha razón persoal de calor. Vaya, eu que iba a decir que iba a pedir un par de noites tropicais donde se podían encargar. Javi pensando en tapar o sol. Mira, eu digo vos, estou en Madrid, hoxe de facer 25 graus, estamos en maio, levase unha semana fácil, o sea, é horrible. Eu sei falando coa xente do traballo dicíndolle, a ver, que dicen, mira, a xente de Andalucía ou de tal, que di que se ríe da xente que di do norte, non, que no norte chove moito, eu digo vos de verdade que estou seguro que hai moitísimos máis días en Andalucía que non pode sair de casa que na zona do norte da Península Ibérica. O sea, na Península Ibérica igual chove moito en inverno e non pode sair, o que sei, X días ao ano. Pero que Andalucía hai un mes no que non pode sair de casa porque fai igual 40 graus. Entón, é gravísimo. Claro. E despois tamén relacionado con isto está o tema do xa nivel máis técnico e tal, non? De xente que estuda estas cousas, que non só fala en Twitch, que lle dedica tempo a estudar, que hai dúas cousas, non? Que por un lado están os límites planetarios, que un señor de Estocolmo que dixo, vou a facer algo que va a estar bastante guai. A verdade é que está bastante guai o tema de a gráfica que creo que a veremos agora. Sí, ¿no? ¿Está se vendo? Está pinchado? Sí, pero agora... non hai problema. Xa está, sí. Que é isto, non? É como os límites planetarios. Un grupo de investigación dixeron, bueno, vamos a establecer, colleron diferentes cousas, e aí vemos integridade da biosfera, que podría ser biodiversidade, cambio climático, despois ozono estratosférico, os aerosois, a acidificación oceánica,
así é mellor. Fluxos bioxeoquímicos, auga doce, cambios no uso do solo, etcétera, etcétera, ¿no? Entón estableceron como, digamos, un umbral, o verde sería o que está dentro do límite planetario e no que estaría en equilibrio, que de forma natural podría restablecerse, etcétera, etcétera. O segundo umbral, que é a zona amarela máis clariña ou laranxa, depende, ves un pouco laranxa máis claro, é unha zona de incertidume no que está aumentando o risco, vemos o cambio climático, vemos o cambio no cambio do solo, esa a zona laranxa é a podrida totalmente, que son principalmente as dúas de alteración de fluxos bioxeoquímicos, o do nitróxeno, que este é un tema super importante que, bueno, non sei, Javi, supoño que controlas o ciclo de Haber-Bosch, que é o de captación de nitróxeno atmosférico para movidas fertilizantes, etcétera, etcétera, e a integridade da biosfera, que principalmente perda da biodiversidade, e que despois creo que veremos todo o tema de como se pode complicar o tema da biodiversidade con estas cousiñas, non? Mata bichitos. Sí, a verdade que é bastante problemática. A parte é que, literalmente, o sea, obviamente non, pero quero dicir, joder, por un lado, creo que está bastante claro e se algo bo deixou a COVID é que realmente existen problemas graves co tema da biodiversidade e que hai que tela en serio e que non son xente que vai abrazando árbores e que lle preocupan as baleas, os golfiños e tal, senón que realmente, aínda que se dan igual os animais, aínda que literalmente, aínda que vayas a matar toros, sabes, a torear, vai te afectar de calquera forma. O sea, da igual, é como a homeopatía a ciencia, ¿no? Está a homeopatía que ti tes que querer nela para que de alguna forma funcione, está a medicina que da igual o que lle fagas, que vai a funcionar contra ti igualmente, aínda que digas non creo que me funcione, vai a funcionar. Contra ti, vai a funcionar. Claro. Estás obligado a sanar. Claro. Obligado. Sinto, pero se tomas algo, se che fan algo, vas a estar obrigado a isto. Xa non depende de, eu penso que, ou creo que, ou apetéceme que. Despois é outra cousiña, bueno, é que estou tirando pa diante, pero porque, claro, a ver, son temas que me gustan, obviamente, entón tiro como se fose isto un boi. Outro tema que son os tipping points, que tamén gusta a xente por, aparte se fala en castelán ou en galego, xente di tipping points porque soa mellor, pero son puntos de inflexión, son puntos de non retorno, que son, como dixen antes, non? O cambio climático final é variación do sistema climático. O sistema climático está composto por esas 5 partes, non? O que dixen atmosfera, hidrosfera e tal. Pero dentro diso hai aquí establecen que son 1, 2, 3, 9, non? 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 puntos de inflexión que son como 9 cousas que, entre comillas, sustentan o clima, que evitan que se pudra todo. Que son o Amazonas, toda a selva amazónica, o xeo ártico, o xeo mariño ártico, a circulación atlántica, que se leva facéndose máis lenta dende os anos 50 que pon aí, e iso é un problema grave que daría para invitar a xente que controla disto, que está bastante guai, o tema de como digamos que a circulación atlántica está integrada na circulación termoalina e a circulación de transporte de calor que literalmente o que regula o clima. O sea, que regula a produción de augas no norte e que poidan levarse porque ao final a gran parte do calor chega ao zona do Ecuador e o que redistribúe todo ese calor son as correntes tanto oceánicas como a atmosfera. Entón, iso que faga que se regule bastante guai. E que de pudrirse e de estropearse e de pararse poderían pasar dúas cousas, que é moi gracioso. Hai unha hipótese que di... de mañana. Sí, que igual se consela todo, o sea, ou que se conselan moitas cousas, porque realmente non se sabe moi ben, de feito, iso vensa de como foron os cambios climáticos anteriores naturais, non? Que non se sabe moi ben que pode levar a unha glaciación, porque nin que cambia, non? Que pode facer de que de repente acabe unha glaciación? Porque a priori hai uns bucles de retroalimentación, que isto é un pouco... Lois, aí está o Pinco Winco, Lois, bon... Un biólogo tamén de moita formación en cousas, aleatorias. Moitísimas grazas por seguirnos, Pinco Winco. Moitas gracias.
E iso, é que hai bucles de retroalimentación, non? Estas cousas son as Snowpiercer, supoño que dirá... A peli, non? Esta é a peli A do tren? peli, sí. A peli do tren do mundo conxelado? Sí. Pois non aparecía. Bueno, iso vemos máis cousas, non? É do director de Parásitos, creo. Pero é nova? Non, xa é de 2011 ou por aí. Creo, non? Que é sobre o mesmo tema. Pero sí, o da serie non o sabía. Creo que sí, vamos. Ou polo menos chamas igual, non sei se sobre o mesmo tema. Ui, estás vendo o guión. E antes dices, Javi, el día de mañana a peli. Mellor ver o guión que outra cousa, Diego. Non te preocupes. Non teño nada comprometido. Vou facer unha cousa a ver se así, bueno, perfecto, xa está. Non teñas aí a conta do banco aberta nin nada, por se acaso. Bueno, me sabía me quere facer unha transferencia. Eu agradezo. Me quere facer un ingreso. Naturizas en fronteiras. Claro. Pois iso, bueno, aquí vemos diferentes cousas, non? O permafrost, e todo isto está moi ligado ao tema dos bucles de retroalimentación, que é o que dicía antes, non? Onde pode chegar a haber un problema porque está o efecto albedo, que é un bucle de retroalimentación moi coñecido e fácil de explicar, que a cor branca reflicte os raios do sol moito mellor que as cores máis escuras. Por iso, se levas unha camiseta branca, tes menos calor que se levas unha escura, porque a escura absorbe máis o calor, bueno, aos raios do sol, non? A radiación e tal, e o branco non. Entón, ao haber unha capa de xeo, cando o sol lanza os raios do sol, chegan e rebotan e non se absorben e iso non se transforma en aumento de temperatura. Pero que pasa? Ao aumentar a concentración de CO2 na atmosfera, ao quentarse a superficie da Terra, ao quentarse a superficie do océano, ese océano quente, esa superficie, ese aire quente, máis quente, non quente de 30 graus, senón que máis quente do que debería estar, chega a zonas de xeo, derrite o xeo. Entón, hai menos zonas de xeo, polo tanto, hai máis zonas que absorben máis raios que antes, polo tanto, aumenta máis, polo tanto, aumentar máis, derrítese máis, polo tanto, derritirse máis, aumenta máis, entramos nun bucle, como cando eu explico cousas, non? Entro nun bucle, boom, boom, e volvemos a empezar. E iso é un efecto, un bucle de retroalimentación positivo que se chama, que son moi perigosos porque non se coñecen moito, porque obviamente non é como, bueno, vou ano pasado, estudio e collo os datos, non, son datos que se teñen que facer mediante estimacións, mediante simulacións, etcétera, etcétera. Entón, isto, bueno, sinala un par de cousas máis, non? Hai interesantes. Iso era o que tiña que dicir sobre isto, porque realmente iso é reversible. Reversible, se entendemos reversible como cambiar... Como que non avance máis, digamos. Claro, como que alguén fai como que cambie de partido político, que desfaga todo o que fixo antes o partido político, non funciona así, porque se hai cousas que van a quedar, ata que se mitiguen de forma máis ou menos natural, senón ya axudamos... Porque iso, mitigación está complicado, porque como o tema de plantar árboles, que se di moito, non? Vamos a plantar que é unha medida super neoliberal, colles calquera parte, o sea, é moi fácil de saber se un partido neoliberal ou non pola súa parte medio ambiente. Vas a ver medio ambiente, cambio climático, se de primeira medida vamos a plantar X árboles e non di nada de mitigación, de reducción, ese partido non lle gusta moito o gusta demasiado, pois o tema ese. Entón estamos falando de que Abel Caballero é hipercomunista, digamos, o sea, marxista-leninista, porque como está facendo todo o contrario, non? Claro, ese está o susto no outro, non? Que cortar árbores para... Pero bueno, non, a verdade é que fai esa persoa. Bueno, non sei, maioría absoluta, tampouco vou dicir nada, que a xente vota mal, como xa sabemos, non? Non vamos quedar na falacia de que a xente non botes pedras contra o tellado, Diego. É que non sei, mira, Vigo, un señor que fai cosas guais, Feijóo, un señor que tamén fai moitas cosas guai. Madrid, unha señora que fai cosas estupendamente, sabes? Aparte, maiorías absolutas. Bueno, non pasa nada. O sea, en realidade, despois estamos os de Pontevedra que votamos terriblemente mal, entón... É un pouco como que víamos antes, non?
o mapa de aumento de temperatura, que nun lado aumenta 0,63 graus en Carnota e no outro 2 graus. Pois mira, non sei, Sí, sí. non sei que diferencia pode haber entre sitios tan do lado. Pero ás veces o acontece e eu que sei, eu non son politólogo. Correcto. Mira, pois imos avanzando entón, porque xa case van ser as 9. Vale, sí. Vale. Vale, mira, podes explicarnos un pouco en que consiste o famoso Acordo de París, cales son os seus obxectivos, un pouco así, dun xeito un pouco resumido, digamos, porque este acordo como que foi moi polémico na época de Trump como presidente dos Estados Unidos, que fixo que Estados Unidos se saíra dese acordo. Agora o actual presidente Biden volveu meter os Estados Unidos, se non me equivoco, no Acordo de París, ou estou confundido, non sei se xa están dentro de novo. Entón, bueno, eso, que obxectivos ten este acordo? Pois, bueno, Acordo de París, literalmente, quedaron un par de colegas en París, na conferencia das partes de París no 2015, dixeron, vamos a ver se podemos facer aquí facemos as cousiñas, solucionamos as cousas e xa está. Entón, principales metas do Acordo de París, que limitar, aparte, é que a ver, xogan moi ben o despiste, porque saben como xogar, é xente que vive da política, entón saben como facer a trampa. Porque di, reafirmar, e cito o artigo 2 do Acordo de París, que di, reafirma o obxectivo de limitar o aumento da temperatura mundial moi por debaixo dos 2 graus centígrados ao tempo que proseguen os esforzos para limitalo a 1,5 graus. O sea, como di algo así como, bueno, a poder ser 1,5 e senón non pasaría nada e 2 xa nos vale. Realmente é 1,5 e o IPCC, que é o panel intergubernamental de cambio climático da ONU, corrobora que hai que ir a polo 1,5 a tope. Como sabemos, en moitos sitios a nivel local xa se supera 1,5 de sobra. Pero bueno. Entón, bueno, o Acordo de París fala de máis cousas, fala de recursos financeiros, de participación, tema de educación, tema de transparencia, cousas clásicas de legislación, porque ao final non deixa de ser como unha lei, non lei, porque non... Isto, de feito, preguntei no outro día polo Twitter, contestoume Iván, que non sei se é algo de dereito, bueno, contestoume porque realmente o Acordo de París preséntase como un tratado internacional vinculante, pero ao mesmo tempo no propio acordo di que non existe nada como para... non é sancionador, non ni punitivo. O sea que como que se vai intentar e vaise perseguir as partes que son a xente que participa, os países, non estados, que participan para que se cumpra, pero que de non cumplirse a priori non estaría pasando nada. Fantástico. Sí, a ver, é que tamén é o tema de xa é da ONU isto, entón, ata que punto a ONU non... O sea, porque a ONU é unha reunión de amigos e amigas, sabes? Entón, ata que punto poden quedarse, o sea, poden facer algo, ata que punto poden dicir, bueno, pois sancionamos, o sea, porque non é a Unión Europea, non é a Comisión Europea, senón que é a ONU. E logo como dereito a vivenda na Constitución Española, pois, claro, sí, un pouco así, papel mollado, literal. Claro. É como é un dereito, pero tamén un bebé de mercado. Pois igual, non? O CO2, digamos que... Pero se non se protexe, pois tampouco pasa nada. Claro. Se un 5, se non 2, tampouco, non? Tampouco... Eso é como con 4,5, pois igual se te aprobamos, non? Que tampouco... Claro. Estrictos. Rozando. O de que comentabas de Trump e Estados Unidos é curioso, porque isto ao final entrou en vigor o 4 de novembro de 2016. Claro, Trump en 2017 dixo, bueno, pois Estados Unidos marcha, porque, bueno, por lo que sabemos de Trump e tal. Sí. Claro, que pasa? Que para marchar tiñan que pasar 3 anos, o sea, porque tiñan que estar por obriga 3 anos, e un como de tramitación, ou algo así. Entón, en total foron 4 anos. Entón coincidiu o 4 de novembro de 2020, que creo que foi cando as eleccións de Trump, ou en campaña de Trump, ou algo así, bueno, de Estados Unidos. Entón foi anecdótico, non? Que sucedese ao mesmo tempo. Sei que así que dixo Biden que ia volver, non sei se oficialmente volveu, pero bueno, será de que firme un papel ou dependerá diso, non?
De todos xeitos, tamén polo que contas, tampouco é que sexa unha noticia importantísima ao final, porque está claro que mellor dentro que fora, pero se un acordo que ten tantas dificultades para que se cumpla, non? Sí, aparte, xa está desvendo en pantalla, que leva desvendo unha hora aí. Isto, digamos, en 2010, porque non vai ser un poquinho mal, pero a primeira data que des aquí é 2010. E isto, para cumprir o Acordo de París, sería limitar as... Bueno, neste punto, 2010, había case 50 gigatoneladas de CO2, non? Sería como diminuir 3,3% cada ano as emisións. Que pasa? Que realmente non se fixo nada en 2010 ata 2020. E isto é 2020, xa, 2010 aumentaron un pouquiño, chegamos aos 56 este ano, bueno, 2020, perdón, que aínda co tema da COVID batíronse récords de emisións, a verdade é que increíble, por lo que sexa. Claro, que está dicindo aquí, isto é o informe de fenda de emisións da ONU, que o saca cada ano, e bueno, no que se ve que está casi imposible de chegar a 1,5, porque habría que agora reducir o dobre, o 7,6%, para chegar a ese 25 gigatoneladas en 2030. Obviamente, en 2020 houve un problema polo tema da COVID, que se deixou de lado, obviamente, o urxente puido o importante, porque obviamente primeiro era a crise, e segue sendo a crise sanitaria, pero despois hai unha data moi importante que para min, creo que xa esta opinión propia, creo que vai ser a data máis importante da historia do cambio climático, que vai ser 2023, porque van a coincidir moitas cousas. Vai a coincidir que en 2022 sae o 6º informe do IPCC. Vai a coincidir que en 2023 teñen que facer un balance o tema moitísimas cousas, dende a estrategia desta de Galicia de polo clima, dende a lei de cambio climático, que se van a revisar emisións, ao propio Acordo de París e moitísimas cousas. Entón, en 2023 vai haber como unha revisión outra vez de, a ver, agora sí temos que facelo. E por desgracia, creo que a 2023 van a estar aí, como sempre, pois pasando un poquinho de lado a lado a ver que pasa. Claro. Quiteime isto. Sí, vale, perfecto. Para que non estáis sorrando, non? Seguimos. Sí. Dalle ti, Iria. Sí, ahora que comentas o de Galicia, ¿no? Tamén queríamos que nos falaras un pouco sobre esta estrategia de cambio climático e enerxía 2050 da Xunta e da Lei Estatal do Cambio Climático e Transición Enerxética. Pois, a ver, son cousas non semellantes, pero ao mesmo tempo sí. O sea, realmente, bueno, a lei foi aprobada fai eu creo que o 20, saí no BOE, o sea, escrita no BOE, creo que saí o 21 de maio, a lei de estatal de cambio climático e transición enerxética. A estrategia esta galega é de 2020, se non lembro mal. Entón, bueno, sí que había xa cousas, ambas están apoiadas por plans de enerxía e clima, existe un para Galicia específico ata 2023, por iso tamén se vai a revisar despois, a final 2023, non sei por que colleron esa data, porque parece un número moi feo, a verdade. O sea, non me gusta nada 2023, parece un número feo. Será que teñen aí a previa das eleccións, entón, non sei, para... Pode ser. Por poder, así. A estrategia galega di, por dar datos a puros de reducción, di que quere reducir as emisións un 24% respecto a 1990. Sabíamos que prácticamente agora a día de hoxe estábamos a nivel de emisións de 1990, pois reducir un 24% máis, que un 1% máis que a lei de cambio climático, que quedou en 23%. Despois, a estrategia galega di unha reducción dun 80% respecto a 2050, e a lei de cambio climático fala xa de neutralidade climática en 2050, que neutralidade climática é un pouco que toda que emitas se absorba, de alguna forma. Búscate a vida, pero absorbe todo o que emitas. Literalmente eso. Entón, bueno, son cousas que a priori falan de moitas máis cousas, falan de bueno, o mesmo que antes, non? De que falamos no Acordo de París de como facelo, de adaptación, de mitigación, realmente a estrategia galega é como unha especie de análise de AFO desta, non? Que fai como oportunidades que poda haber, que problemas había, que estamos facendo mal, unha radiografía tamén das emisións, que moitos datos saqueinos para o día de hoxe, etcétera, etcétera. A ver, con cumprir o que se fai realmente xa estaría ben.
E despois, por curiosidade, que moita xente que sí que é certo, porque a nivel europeo estáse a falar de un 55%, de feito no IPCC, etcétera, falase un 55% de reduccións para 2030 respecto ao 1990. E claro, hai unha trampa que non é tanta trampa, é dicir, tanto a nivel estatal como a nivel galego non se chegaría a ese 55%, como dixen un 23-24%. Pero que pasa? Que en prácticamente toda a Unión Europea, menos o Italia non o sei, Grecia sí, diminuíron as emisións dende 1990. É dicir, dende 1990 as emisións foron diminuindo. Entón, ti se colles a referencia de 1990, vai a ser máis alta que de 2010, por exemplo. Entón, ti podes dicir, dende aquí vou diminuir 55%, que realmente dende aquí é o mellor pois 30% en 2100. E con tanto a nivel español como a nivel grego, creo que tamén pasa unha cousa diferente, que en 90 seguimos emitindo máis e chegamos ao pico en 2008 ou algo así. Entón, a referencia de 1990 é enganosa, porque non vas a diminuir o mesmo. Se ti colles dende 2010, que é cando o teu pico, ou 2008, pois vas a diminuir moito máis. E de feito, cando foi agora fai un mes, que foi a cumbre esta que fixo Biden con moitos países para tamén de cosas de cambio climático, os países empezaron a coller datas aleatorias. Dende 2003, dende 2005, dende 2010, dende 2013, claro, cada un cando tiña o pico de emisións ou cando tiña máis emisións, para que así o dato de reducción é maior. Se ti emites, se xusto agora, hoxe este ano emitimos moitísimo, dices, pois vou a diminuir xusto respecto a isto. É máis fácil, ao final. É como non por o listón moi alto, xa sei, de menos poñelo o listón máis baixo, collero máis fácil para ir superándose. Entón, bueno, esa anécdota como tamén da lei, non? Que sí que é certo que é insuficiente, pero que está esa parte, non? Por detrás que tamén hai que contala. Polo menos existe, non? Que era o que comentabas ti nalgúns dos teus directos, que polo menos hai unha lei. A partir de aí poderemos empezar a mellorar as cousas. A lei podería ser máis ambiciosa, está claro. Sí, máis completa, eu que sei, a lei francesa de cambio climático, que está tamén, non sei se saiu, pero estaba tamén como paralela, non? Tramitación, fala de axudas a bicicletas eléctricas en vez de a coches eléctricos como fai estatal. Entón, parece que vai un paso máis adiante que a española. E unha pregunta sobre isto que se fixo famoso aquí porque había discusión dun artigo que creo que era o 18, despois acabou sendo o 20, do tema da localización das empresas a nivel litoral, digamos, de que non podían estar ou que tiñan unha data de caducidade ese emprazamento. Como quedou? Ou como está reflexado na lei? A verdade é que non me lín o BOE para ver como quedou, pero o que estaban facendo, o problema ese era iso, que literalmente poñía como que todas as actividades industriais costeiras ou conserveiras, etcétera, como que se ian ver se eran sustentáveis ou non. Obviamente, moitas non ian selo. Entón, obviamente, pois en Galicia ia afectar moitísimo todo o sector pesqueiro, conserveiro, etcétera. E tamén, claro, estaba ENCE metido por aí. ENCE, sí. Entón, claro, había realmente... A cuestión era que saiu de ENCE e vas a ENCE, vas ao director de ENCE, vas ao señor, bueno, se director ou conselleiro delegado, ten vídeos como dicindo que iso, non? Que sí que o problema é o carácter retroactivo, é dicir, se sabes que había feitas os que estaban aí, sen a empezar a ser ilegais ou tal. Saíra 55 millóns de veces a Teresa Rivera dicir que non, pero claro, como que o dixo de palabra, entón a xente quería por escrito. Cando foron as enmiendas que se fixeron a esa lei, fixéronse como a 500... Perdoa, Diego, que damos a benvida aí a Recuncho Gamer, que nos acaba de raidear. Benvida a toda a xente que vi desde Recuncho Gamer aí de bailar un pouquiño, creo, bueno, non, hoxe non había baile, hoxe que era o Ai Toi, non? Bueno, estamos falando con Diego Ferrat. A pura turra, chegades.
Exacto. Estades no momento perfecto. Estamos falando sobre, sobre a emerxencia climática, en concreto sobre a Lei Estatal de Cambio Climático e Transición Enerxética. Estamos falando un pouco sobre ese polémico, así entre aspas, artigo do emprazamento das fábricas na costa galega. No, iso polémico foi porque pegaranlle patadas ao alcalde, non? De Pontevedra. Sí, bueno, o de Ence foi flipante, sí. Viñera xente de aquí ao Ministerio de Transición Ecolóxica, non sei que, etcétera, etcétera. Tan polémico foi sen dúbida. Iso como que cousas de leis, de que non queda claro, queda ambiguo, e o que querían era facer unha enmienda para que quedase claro, ou literalmente, creo que había dúas, non o teño claro, unha que dicía como quitalo e outra que dicía especifica ben que non ten carácter retroactivo, é dicir, que as que están xa non van a ser ilegais e que non vas a ir a polo sector pesqueiro. Claro. Entendo que realmente que se solventou porque xa non hai esa polémica, non hai ese ruido, a lei saiu e non hai protestas, así que entendo que quedou xa solventado. Que de feito isto falei bastantes veces na miña canle, pero que sempre que lía, volvía a ler o artigo e o artigo está escrito obviamente en linguaxe legislativo por unha persoa xurista que só pode entender unha persoa xurista, porque non saben escribir e non saben expresar. Esas persoas non sei por qué non se saben expresar, só saben poñer unha palabra técnica despois de outra. Entón, bueno, iso, eu creo que quedou en algo guai ou aceptable para todo o mundo. Sí, bueno, sobre todo o tema de Ence, que foi quen máis ruido fixo, digamos, como ten aí pendente o tema nos xulgados do tema da prórroga e demais, pois eu supoño que están aí intentando tantear un pouco o terreo de que esta lei lles afecte o menos posible, porque, claro, ameazaban con pechar, pero tamén saíra o vídeo este polémico de que que era o presidente de Ence, ahora non recordo, bueno, era un cargo, un alto cargo. Sí, un cargo alto. Sí. Falando sobre que podía haber un disgusto o día de mañá se non se facían as actualizacións necesarias na fábrica. E, bueno, logo está o tema que saiu, que oído que hai pouco máis de un mes, de toda a contaminación de mercurio na ría de Pontevedra. Sí, de feito, obriganlle, xa lín outro día un artigo, obriganlle a Ence a Xunta a pagar 2 millóns de euros, creo que é, algo así. Non, perdón, iso é a Endesa é a Xunta polo contaminación do río Eume. É certo, sí. Pero tamén saiu que me pasaron polo meu, pasaronmo, tamén Ence tamén ten que pagar algo por contaminación. Entón, sí, é iso que dicías ti, o tema de que realmente teñen unha causa aberta polo problema de foi legal ou non a prórroga que fixeron da concesión, que foi xusto antes, foi o goberno de Rajoy en funcións, cando se fixo iso, había problemas aí, xa eso, legislativo, normativo, de se era legal, se non era legal, se tiña potestade ou non, o que sei. Entón, era iso e aproveitarían, pois, obviamente, para tirar cousas. Vale, e o tema, entón, da estrategia quedáramos en que ni fu ni fa, o sea, da estrategia da Xunta é un pouco así... A ver, está... descafeinado, digamos, non? A ver, é que realmente eu creo que van a ter que actualizala, non sei ata que punto. Creo que, entre comillas, a lei como que vai a servir para que cada rexión como que intente facer unha mini lei, unha estrategia ou un plan. Entón, igual teñen que actualizala de alguna forma. O sea, en emisións é un 1% máis ambiciosa que a lei, do 23 ao 24%, e no 2050 pon, claro, 70% de reducción, pero non fala de neutralidade climática, entón non sabemos como vai a facer. Fala moito, por exemplo, a lei de aumentar o tema de mitigación, o tema de a captura de carbono pola masa arbórea, entón fala bastante a xestión forestal, etcétera, etcétera. Hai que ter cuidado aí, claro, non especifica, obviamente, nada de especies forestais arbóreas ni nada, pero claro, bueno, se sabe, igual hai xente que intenta dicir, sí, eu planto unha cousa que crece bastante rápido aquí. Entón, fala iso, bastante de adaptación, mitigación, fala un poquinho de adaptación. Teño
O sea, teño cousas da lei, teño aquí obxectivos, pero é que tampouco creo que lle interesen. Fala iso de aumentar a resiliencia ao cambio climático, bueno, cousas varias. E de como unha ruta tamén, unha folla de ruta, ¿no? De para 2030 vamos a diminuir isto, para 2050 vamos a diminuir isto. Por exemplo, di que en 2050 a principal actividade sería o sector primario, non tanto agricultura como pesca como silvicultura, sería o que máis, o que máis emite. Sería o sector primario o que máis emite porque tanto as centrais e produción enerxética, en principio, non estaría emitindo tanto. A mí chama a atención moito disto as datas. Porque ao final estamos falando de emerxencia ou algo que é cuestión de actuar de inmediato e que se fale de 2050 como que queda moi afastado, non? É dicir, son obxectivos que está claro que hai que levar e planificar e que as cousas se adapten e todo demais, pero é que xa 2030 parece que está super lonxe, 2050 estamos falando de 30 anos, é un pouco absurdo, non? Non sei, o sea, tería que ir acompañado, me refiro. É dicir, vale, obxectivos a longo prazo, pero tamén que obxectivos a curto e medio prazo son necesarios. Sí, totalmente de acordo, porque iso sí que creo que é moi importante ter un obxectivo a longo prazo, porque ao final o que se fixo sempre é o tema de curtopracismo, etcétera, etcétera, solucións rápidas que non chegan a ningún lado porque non evitan nada. Entón, está genial ter un obxectivo ese de dicir, vale, pois en 2050 isto está feito, non? A verdade que sí. Todos os sardineiros, sí, claramente. Pero iso que decías, tío, ao mesmo tempo teñen que haber paralelamente a isto que que non é que se articule, pero está, por exemplo, na lei estatal, está, por un lado, o Plan Nacional de Adaptación ao Cambio Climático e, por outro lado, o Plan Nacional Integrado de Energía e Clima. Despois, no caso de Galiza, está a Estrategia Galega e tamén ten un Plan Regional Integrado de Enerxía e Clima. Claro, non especifica moito, que para mí sería o idóneo para falar, cando se fala de o típico de xustiza climática, xustiza social, para cando se di o de non deixar a ninguén atrás, etcétera, etcétera. Obviamente, hai actividades que non son sustentáveis. Unha central térmica non é sustentável. Aí traballa xente, obviamente. Xente non queremos que se quede na rúa en plan de traballas nunha mina de carbón ou no que sexa. Claro. A tu casa. Non, o sea, hai que facer unha cousa, hai que intentar relocalizar a esa xente, pois sexa mediante curso de formación ou non sei o que sexa, a xente que xestione o país que o faga, pero, bueno, sí que é certo que ten que existir algo de, bueno, pois para este ano, o sea, literalmente para este ano, como existen cousas de vamos a aumentar o PIB para tal, pois igual, para este ano vamos a reducir isto, para este ano isto, para este ano isto. Sí. E a verdade é que iso non existe, o sea, ti podes facer a conta de, vale, se para 2030 queres reducir isto, pois cada ano tens que reducir XXX, pero non existe unha especie de lista, checklist, non? De, vale, pois este ano estes obxectivos. Chegamos a final de ano. Cumprimos? Sí, non. Venga. A verdade que iso estaría señal e que sería moi interesante telo e plantexalo. Non sei se hai algo plantexado diso, pero sería increíble. Claro, sería o idóneo, está claro. Vale, mira, cambiando un pouco así, que é isto da saúde ambiental? Mental médico. Saúde mental non, por favor, Bueno, non sei, supoño que afectará tamén en parte a saúde mental. Moitos destes temas. Que a min mátame, Sí, obviamente, sí, o sea, como afecta isto? O sea, estes cambios, como nos afectan a nivel da nosa saúde? Bueno, hola, pois, mira, moi boas. Para empezar saíra hai un tempiño un artigo, un estudo uns alemás, que hai unha correlación entre a maior biodiversidade e maior saúde mental. Non, maior, pois, eso, maior saúde mental.
Obviamente, bueno, é un estudo, non é a evidencia científica de o IPCC nin tal, pero sí que é certo, e a todo mundo lle pasa, non? A satisfacción non, pero sí que ten non efectos sanadores, non te vas a un bosque e de repente estás san, pero sí que certen esos, como chaman, servicios ecosistémicos que pode dar, pois, o que sei, un bosque, tanto a nivel que te pode dar, non só saúde de sáname, senón, por exemplo, unha auga sá, uns produtos alimenticios sás e todo iso é moi importante. Que de feito, de todo o tema de medio ambiente, de tema de ao mellor non saúde ambiental, pero sí insalubridade ambiental, morren 12,6 millóns de persoas. Isto inclúe tanto a contaminación de auga, de aire, produtos químicos, contaminación do solo, etcétera, etcétera. Entón, o sea, é un problema grave, é un problema, aínda que, por exemplo, a que goberna a Comunidade de Madrid, a comunidade que máis contamina e emite do Estado español, diga que non morre ninguén por isto, porque o dixo, a contaminación atmosférica mata moitísimas persoas ao ano. Claro. É algo do que non se é consciente. Non quere decir que non empeora a saúde das persoas. Como, perdón, Iria? Claro, que non morra directamente, é dicir, no certificado de función de ninguén vai poñer contaminación ambiental. Morto por aire. Morto por aire, non, por aire de mala calidade, eso non vai poñer, pero evidentemente morte por CO2. A saúde e empeora a saúde respiratoria, non? Sí, de feito sempre fala de mortes prematuras, que di, ¿no? Que fan a estimación de mortes prematuras. Obviamente non é iso de sair á rúa e como se te pegase un tiro, non sucede iso polo momento, pero bueno, sí que é complicado. E despois outra cousa que ao final o cambio climático é un motor de perda de biodiversidade. Entre, bueno, principalmente, obviamente, a perda de biodiversidade está moi relacionada con as zoonoses, o que chaman a zoonose, que a zoonose é cando pasa unha enfermidade dun animal a un humano, unha persoa humana. Temos o exemplo claro, non? Temos o exemplo claro. Obviamente, non se sabe... O sea, hai un estudo, por exemplo, que os xornalistas gustaría moito fliparse, iso de certo é un problema. Porque despois botan a culpa a xente que fai papers e non, porque ti colles, fai, non sei, 3-4 meses hai. O cambio climático está detrás da pandemia. E ti dis, guapísimo, non? En plan, joder, en plan, toma, te lo dije, sabes, dixo tal. Pero ti vas ao paper e di, bueno, existe unha correlación moi alta, que é certo que existe correlación entre cantidade de morcegos e número de coronavirus. Porque iso é outra, sabedes? O sea, agora estamos o virus é o SARS-CoV-2, sabemos que hai o 1 porque xa sucedeu, pero sabes canto dentro da familia coronavirus cantos hai son os morcegos? Asústanos. A saber. En principio hai alrededor de uns 3.000. Wow. Son os morcegos, pero claro, a cousa é, se están aí, non pasa nada, quero dicir, hai moitísimos virus que están aí. Está me picando todo o corpo agora mesmo. Claro, que ni siquiera... Joder, están aí, tampouco pasa nada, o sea, que a tope con eles. O problema é, por exemplo, este estudo di que debido ao cambio que comelos. O problema é comelos. Sí, a ver, non sei ata que punto, claro, é que realmente para que suceda, iso xa non o sei, porque medicina ou a xente de bioloxía, pero para que suceda unha zoonose, non sei canto tempo tes que, ou como ten que ser o contacto con ese animal. O sea, non sei que tes que... Claro, non sei que tipo de relación tes que ter co animal. Eu entendo que o feito de inserir o animal en si mesmo non produce unha zoonose, o sea, ten que haber unha mutación aleatoria que lle permita a ese virus infectar un organismo diferente que non é o seu hóspede habitual. Claro, supoño que canto máis contacto, máis posibilidades hai de esa mutación. Ou de que esa mutación se transmita, non? Porque se un virus muta illado nun morcego que nunca ten contacto co ser humano, aínda que sexa unha mutación potencialmente infectora de ser humano, unha cosa que o sexe e outra cosa que chegue a ter un contacto con un humano e expandirse, non? Pero, claro, se esas mutacións aleatorias que se xeneran de forma natural teñen máis boletos, digamos, máis posibilidades de ter contacto con un ser humano, entendo que aumenta a probabilidade, non? Estamos falando de probabilística sempre. Sí, claro. Non por comer un bicho que ten... O sea, se o virus non pode infectar o ser humano, ainda que ti te comas o morcego, non vai poder infectarte de alguna maneira. Quero decir, eu creo que o máis que de comer morcegos tiña un tufillo racista tamén, non? De los chinos comen cosas raras, non sei que, pangolines. Non, era un pouco este rollo.
Sí, porque creo, outro día tamén lia un artigo que de feito está case máis claro que entre o morcego e o ser humano hai un animal que non se sabe cal é, que foi o que transmitiu directamente ao humano. O sea, que non pasou morcego humano, senón que hai unha cousa que non sabe moi ben. Entón, que ao final, pois, o mellor era un peixe, ou por decir algo, sabes? E non o sabemos. Sí, sí. Pero bueno, sí que... Claro. De feito, o estudo este que dicía Iria que é todo probabilística, este estudo falaba tamén de probabilidade. O que dicía é que debido ao cambio climático e ao quecemento global movéronse unhas especies de morcegos, entón todos como que se reuniron nunha zona, e nesa zona, ao haber máis morcegos, había máis coronavirus, e pudriuse un pouco que era o equilibrio do ecosistema. Ao final, iso, hai que entender que os ecosistemas, igual que o sistema climático, están en equilibrio. E todo está ben, o sea, todo está funcionando moi ben antes de que chegasen os seres humanos. Entón, non porque... O sea, todo estaba xa feito, quero dicir, todo estaba en un equilibrio perfecto no de que a sabana, por exemplo, é o sitio que máis se queima no mundo e hai incendios prácticamente o 100% dos días e buscas agora e está ardendo, e un dos lugares onde hai moitísima biodiversidade. Por que? Porque é un equilibrio natural no que se queima, se regenera e xa está. E non pasa nada, queimase e xa está. Pero non van os leóns despois ali a construir uns edificios turísticos, pisos turísticos e... Primeira línea de praia. Claro. Claro, entón iso, calquer tipo de alteración grave nun ecosistema vai a xerar unha resposta. Esa resposta vai ir na nosa contra, por desgracia. Entón, bueno, de feito, se vos interesa o tema tamén de temperatura e tal, o Instituto de Saúde do Carlos III, a Universidade de Carlos III, mételle bastante caña ao tema este, feito sacou un informe fai pouquiño da adaptación de todo a sociedade española ao aumento de temperatura, e iso se poñes Instituto Salud Carlos III, C, palito, xa vos aparece por aí, está bastante guai. O negocio de celulosa, sí. Que anden plantando por aí eucaliptos os leóns pola sabana adiante. Claro, home, a ver, é que, bueno, hai xente que, claro, xente que entendo que, obviamente, xente de negocios, business people, que di, hai como que había un proxecto, unha idea de que, bueno, xa que no medio do deserto hai moitísimas horas de sol e moitísimo calor, por que non prácticamente tapiamos o deserto con placas solares para producir enerxía? E dis, igual é a mellor idea do mundo. Despois, a medida que lle preguntas a alguén que sabe un pouquiño de que non se pode facer iso porque se pudriría prácticamente todo, porque que existe o deserto do Sáhara, o sea, por exemplo, que existe o Amazonas, en parte, e grazas ao Sáhara, e que existe unha productividade de moitas cousas, en parte o Sáhara, etcétera, sabe calquera, persoa que, ten un estudo de bioloxía relacionado a ciencias ambientais ou que sexa. Entón, que todo está en equilibrio, que todo está por algo. E iso, o deserto do Sáhara non está porque alguén esquecese de regar ali, sabes? De que alguén descuidase moitísimas plantas. É porque, polo que sexa, por un proceso que se chama desertización, que é o proceso natural, non confundir con desertificación, que é o proceso antroposénico, principalmente. Formouse o Sáhara e outros desertos. Está aí, está señal, increíble o que fai. Fai moitísimas cousas, ben. Porque hai outras no planeta que están en equilibrio. Perdón, Iria. No, sí. que ás veces que din o de plantar placas solares no Sahara como se no Sahara non existisen organismos que viven ali o seu hábitat, no? O sea, é como un solar, no? O Sahara é un solar e está sin urbanizar, é un pouco esta idea. Claro. Sí, a xente eu creo que tenga, sobre todo a xente, cidade e tal, ten a mentalidade de decir, non hai relieve, polo que sabes, é só chan, hai que poñer algo, que es eso. Ponme un apartamento, ponme un chiringo, sabes, ponme algo. Pero aquí bebéis del grifo tamén, aquí. Claro. Pois veña, grifo, aquí poñen grifo de cerveza tamén, no medio do deserto. Non sei se quedou conxelada aí, Iria. A min si, non sei. A ti, Diego, aparece? Sí, quedou conxelada. Quedou conxelada, non? Vale. Bueno, pois a ver se mete. Mira, a seguinte pregunta que teñamos aquí, xa comentamos un pouco ao principio, que estamos falando de como afecta na nosa saúde, na saúde humana, e un pouco
se nos podes contar os efectos sobre a biodiversidade que máis ou menos a falaches ao principio tamén. Que efectos ten na biodiversidade e un pouco tamén ten que ver con este equilibrio que comentabas, claro. Sí, é iso. Ao final, vou a poñerme, quero cambiarme a miña bio de Twitter para poñer iso é como todo. Pero é que certo, é unha frase que non me gusta nada, pero que a digo demasiado, porque é que isto é como todo. Se está en equilibrio, calquer tipo de alteración que non se poida volver, porque se te pasas, é como a un, non sei, un péndulo ou... Non sei. Hola, Iria, estás de volta? Hola, perdón. Sí. Creo que caí, ¿no? Sí, quedaches congelada. Ah, vale. De feito, tardei en quitarte e vas a aparecer aí durante 30 segundos. Non me fagades isto, que... No, pero quedaches en bo sí, frame. Non, quedaches vale. ben. Non quedou mal Non frame. quedei con a cara rara ni nada, ¿no? Non. Todo en orden, entón. Seguide. Perfecto, todo. Nada, estaba falando dos efectos que me preguntou Javi polos efectos na biodiversidade do cambio climático e tal, e ao final iso é como todo, non? E se algo está en equilibrio, pois o mellor que podes facer é intentar non romper ese equilibrio. Ao final iso, cambio climático como motor de perda de biodiversidade, xunto con perda de hábitats por deforestación ou polo que sexa, por cambios de uso no solo, sobreexplotación, tanto pesqueira como de acuíferos, como en lagos, etcétera, ou caza excesiva, aínda que a caza xa non se leva tanto, non se produce, non hai extincións por caza, polo menos maioritariamente, e despois especies exóticas invasoras, non, que tamén influen bastante. E iso, canto maior aumente a temperatura, para resumir, canto máis aumente, máis se vai a pudrir todo. Tampouco hai máis. Víamos antes o gráfico de que a integridade da biosfera, o que a biodiversidade está fora do límite, xa de incertidume, incluso de que está todo en risco pleno. Non se vos lembrades, non? O chirimoliño este que estaba laranxa. Estaba en laranxa escuro porque realmente pois iso está bastante mal. Despois unha cousa curiosa, que buscando información sobre isto, que non o sabía, que a biodiversidade está moito máis relacionada co hemisferio sur e que ata o 70% das especies están no sur, no hemisferio sur. Eu non o sabía porque, para empezar, o continente, ou a masa continental é moito maior no hemisferio norte que no sur. No sur, así a plena vista, está Sudamérica, África, India, Australia, illas pequenas, bueno, Centroamérica... No, Centroamérica non acolle, claro. Centroamérica é do norte, sí, porque está... Claro. Sí, incluso... Pasa Ecuador, claro. Sí, non, o sea, ni siquiera colle Venezuela, non está no hemisferio sur. Non. Bueno, que quero dicir que é unha zona moi pequena, pero que ao final, principalmente Amazonas e principalmente toda a zona de África, que a xente pensa que África, país de África, pensa que é un deserto, e resulta que non, que hai moitísima biodiversidade. Entón, bueno, a zona de India e tal. Entón, bueno, que está relacionada con iso, que como dato curioso, para que o digades mañá tomando un zumo de laranxa. E a causa diso, miraches o porqué? No. De que está no hemisferio sur. Non entendo porque... Iso, porque, a ver, o Amazonas e a Amazónica é unha bestialidade a biodiversidade que ten, entón aí xa hai unha enorme cantidad de especies. No hemisferio sur hai hábitats, o sea, a selva amazónica non existe no hemisferio norte, o deserto do Sáhara e as sabanas que hai non existen no hemisferio norte, as selvas non existen, bueno, selvas non, o sea, porque no hemisferio norte hai bosque boreal, así como grande ecosistema, non? Os de Canadá, Estados Unidos, zona de Siberia e tal, bueno, que máis tundra. Entón, eu creo que ao final non é cantidade de animais, senón biodiversidade ou número de especies, non? Entón, ao mellor son máis parecidos os ecosistemas. E a verdade é que vea, non o sei. Tirei o dato moi ben sen especificar. Pero na actualidade ou históricamente? Xa, non o sei. Tirei, o sea, non o sei. Home, históricamente,
É que históricamente, depende que pendas históricamente, porque houve un momento no que non había tampouco hemisferio sur e hemisferio... Bueno, sí que había, pero en Pangea estaba todos xuntos, sabes? Durante os outros tipos de macrocontinentes, entón tampouco sei. Pero bueno, entendo que será historia recente. Non o sei. Sería, Bueno, non, se sería queredes non digades. prehistóricamente. Podes dicir este dato, pero non dicir que o dixen eu. Podes dicir que o liches por aí e xa está, así me lavo as mans e xa está. Correcto. Eu non me quero comprometer aquí. Vale, mira, Diego, pasando así outro tema, oí en Twitch. Pois sí, mira, é un argumento estupendo. Lo oí en Twitch. Lo vi en Twitter. Lo oí en Twitter, pero no lo vi en Twitter. Correcto. Pois mira, Diego, así relacionado un pouco co tema dos recursos hídricos, que bueno, que aquí no noso país, pois, digamos que tamén tiramos moito enerxéticamente deles. Como afecta a mudanza do clima nestes recursos? Pois a verdade é que é un tema complicado porque, bueno, xa fixe unha búsqueda pequena, bueno, pequena non, bastante extensa durante estes días, pero xa máis ou menos o sabía. Que realmente a nivel de, por exemplo, recursos hídricos, primeiro, tema de acuíferos, xa pode ser tema de acuíferos, non? Sobre explotación de acuíferos, moitos están mal, pero bueno, a priori aquí non tendríamos ese problema polo tema da choiva e tal, que, pois, ao mellor non é un problema como pode ser no sur da península, non hai que irse a outro continente. Que aquí de momento, temos que dicir. Claro, aquí de momento. De momento. Aquí de momento o auga non me parece un problema. E ademais, iso, parece que a precipitación, dende 1960, non variou moito. Non hai cambios significativos na precipitación. O sea, sí que o mellor, por exemplo, o 2020, creo que choveu un 5% menos que en 2019, pero está dentro do rango de anomalía normal. Para ver un cambio tens que ter unha liña de tendencia, bueno, eso como funciona, ¿no? Que non sexa casualidade, senón realmente comprobar que algo que sí que está ou para máis ou para menos. Porque tema de, bueno, recursos hídricos, obviamente vai afectar, por exemplo, a subida de nivel do mar vai a afectar, se se quere ver, porque vai afectar, porque ao final a subida de nivel do mar afecta moitísimas cousas, aínda que pareza que non, o que sei. Tema de ríos, parece unha tontería, pero moita auga vai a chegar aos ríos, entón vai a producirse a mellor especies que son que lle mola estar en zonas así de auga medio salgada, medio doce, non teñen tanta, bueno, non teñen tanta frescura, teñen outro tipo de auga. E despois está o tema da precipitación, que é complicado de ver, como dicen, porque a precipitación podes vela a nivel regional ou a nivel máis global. E hai a nivel global o que se di é que onde está chovendo, onde chove normalmente o clima que chove, vai a chover máis, e no clima que non chove, vai a chover menos. O sea, como que se vai, digamos que o que chaman o ciclo hidrolóxico, como que esa forma que ten de equilibrarse é potenciándose a sí mesmo. É dicir, onde chove, pois aquí vai a chover máis, e onde non chove, pois vai a chover menos. Entón, a priori, non sabemos que pasará a nivel, porque é iso, por exemplo, que é complicado de ver porque nun espazo tan pequeno como a Península Ibérica hai climas, ainda que, bueno, realmente media Galiza está dentro como clima mediterráneo, porque ten climas, subclimas a nivel cosa técnica, non? Pero é complicado de ver. De feito, isto se alguén lle interesa moito, o EFISLab, que é o grupo de investigación de física da Terra, física da atmósfera de Ourense, da Universidade de Vigo, controlan bastante este tema de ríos atmosféricos, que un río atmosférico é unha banda de auga, non? De humidade, concentrada pola atmósfera, que digamos que o que transporta vapor de auga en forma de nubes. Están moi ligados a cousas de precipitación, estudan moitísimo iso, metenlle bastante caña, entón está bastante guai. Pero sí que é complicado de saber que pasará, porque, por exemplo, que se fai nas proxeccións do IPCC todo isto, non? De
ou cando vedes un modelo climático que é como dicir que vai a unha proxección que vai pasar en 2030, obviamente non é alguén en 2030 dando o tempo para ti. Ti metes unhas cousas e daslle un botón e dis, bueno, pois o programa di, vale, pois en 2030 vai a facer X. Que pasa? Que é complicado saber que se vai a facer X para este sitio, e cada vez que amplías é máis complicado. Por iso, a nivel galego é complicado de velo, porque influen moitas cousas. Sí, claro. Vale. Outro tema que nos parecía interesante, bueno, non sei se queres engadir algo máis sobre o tema dos recursos hídricos, Diego. Senón... No, iso, eu quedaríame con iso de que onde chove máis, ao principio vai a chover máis, onde chove menos vai a chover menos. A nivel rexión, eso a nivel rexión grande, a nivel estado, a nivel tal, a nivel local ou a nivel regional é complicado de velo, porque vai a influir moitas cousas. Vale, pois Eu non o sei, igual hai datos por aí, pero non os manexo. O seguinte tema que tiñamos pensado era o tema da xestión de residuos, ¿no? Da contaminación do solo e tamén da lei de residuos. Sí, que esta aprobouse hai nada. Sí, de feito creo que cando estabas facendo ti o último directo de reciclaxe, máis o día anterior ou o propio día foi cando sacaron a lei, creo, non? Que comentáralo no directo. De feito, iso estaba vendo o calendario, o 17 de maio, parte das letras galegas, foi o Día Mundial da Reciclaxe, e o 18 aprobaron a lei esta de residuos, a lei estatal. Bueno, eso, por spamearme tamén para resumir polo tempo, se alguén quere ver o que falamos de residuos en a miña canle está, digo simplemente por acortar cousas e para spamearme, a verdade. Pero iso, obviamente, é un tema bastante complexo, porque sí que se fala de plástico porque é o principal residuo que máis contamina, porque ao final residuos, ainda que todo, o vidro máis ou menos non é inerte no xeito de que non contamina a nivel químico e tal. O cartón máis ou menos é bastante fácil de manexar, e orgánicos se tenas ben, pois, bueno, pois tema para ou ben para compost ou ben para biocousas, biogás, biometano, o que sexa, pois mira, sacas algo. O tema do plástico, que é o principal problema, pois obviamente está o tema de que esta empresa esa grande que o xestiona, Ecoembes, e que é un problema porque realmente, o sea, hai varias cousas. Primeiro, o sistema de residuos está mal en sí, porque non funciona ben, etcétera. Tema de plástico está mal en sí, por qué? Porque está Ecoembes que primeiro non fai o que di e ademais de dicir que sí, de dicir, no, sí, aquí reciclamos, etcétera, realmente os datos din, no, que Ecoembes di que recicla o 75% do que recolle, o de recupera. Porque claro, ti consumes algo de plástico, tira o contenedor amarelo, chega normalmente un concello, pero bueno, empezo. Son unha empresa, chámome Ecodiucu S.A. ou Naturiza S.L., como queiras, e poño un produto que vai envasado en plástico. Isto imagina que plástico realmente é cartón, que é o estoso das gafas. Entón, eu poño isto en venta e teño que pagarlle a Ecoembes porque é de plástico, entón teño que pagar a xestión. Entón, ao pagar, xa é aquí a etiquetiña esta que é como a dúas frechas, sabes? Que é unha contra outra, que iso é que o xestiona o señor ou a señora Ecoembes. Entón, ti vas ao supermercado, pum, pam, e resulta que compra Javier Balea. Compra o Javier Balea o Iria, e como son boas persoas, tiran ao contenedor amarelo para reciclar cando se consume de dentro. Entón, acaba aí, acaba no contenedor de amarelo, e chega a recollida do concello de turno, chega ao concello, recolle, tal, pum, contenedor amarelo, tira para dentro, vai á planta onde está o contenedor amarelo, e a final de mes ou así, dille o municipio a Ecoembes, mira, recollín 5 toneladas de plástico, ou algo así, ou que sea o que recolleras, vamos, e dille a Ecoembes, o sea, o municipio a Ecoembes, dille, vale, pois, tens que pagarme porque eu recollín 5 millóns, o sea, 5 millóns, 5 toneladas o que recolleses, págame, Ecoembes págalle ao concello. Iso como funciona Ecoembes así, a xestión de residuos de plástico. Entón,
a trampa de Coembes, de que Coembes dixese que paga, o sea, que paga así, que recicla o 75% e 75% que recupera. Ese que recupera non se sabe de onde recupera. Se recupera en setembro despois de suspender en xuño, se recupera de que está moi canso, toma un auga ou un café e recupera, non sabe moi ben. Entón, cos datos que fixo Greenpeace, sacou que só reciclan o 25%. O sea, un de cada 4 envases que se tira. E despois que, bueno, explicaba Alberto Vizcaíno, que o chico que estivo, que por nombrarlo a él, porque é moi, bueno, é unha das persoas que máis sabe o que eu coñeza, vamos, que sabe do tema este, e que dicía que o propio sistema está mal, porque no propio contenedor amarelo van moitas cousas que son diferentes, van tipos de plástico diferentes, van tipos de envase diferentes, todo iso chega a unha planta de clasificación, como dixen antes, unha vez que o tiras, e tens que dividilo en PET, en un tipo de plástico, tens que dividilo en outro tipo de plástico, claro, aparte de que vai plástico e aluminio, non hai que esquecer as latas, eso xa vai por separado. Entón, o sistema de residuos en sí xa está mal. Todo isto, a priori, ia se revisar na lei de residuos, esta é a lei estatal nova, e de feito, sí que vai haber un cambio no tema sobre todo no contenedor amarelo, que explica moi ben Alberto Vizcaíno, que eu non vou a saber explicarlo tan ben, pero que é como algo así como que van a intentar unha clasificación mellor do tema de residuos, non? Sobre todo o plástico. Non sabe moi ben como se vai a articular iso, eu non o sei, se van a poñer outro tipo de contenedor ou que hostia van a facer, non o sei, pero ese puntiño sí que van a mellorar. E despois, dentro dos residuos, hai outro tema, que realmente calquera persoa tamén que lera un pouco sabe que o mellor residuo é aquel que non se xera. É dicir, a non xeración de residuos é a mellor forma de gestionar un residuo. Entón, sempre se pide que se siga, ¿no? Que se priorice a pirámide ou de xerarquía, como lle queras chamar, de residuos, que primeiro reducir, despois reutilizar, despois e tal, incluso reparar, que hai moitas Rs novas, non? Máis pequenas, e despois, por último, sempre o último paso, iso é importante, igual as Rs que metas, que o último paso é reciclar. Porque reciclar, parece que iso é outro tema que non dixen ao principio, realmente nós como persoas non reciclamos, senón que separamos, porque reciclar é un proceso químico, un proceso que necesitas unhas máquinas para facelo, bueno, químico ou non químico, pero precisas que unhas máquinas. Sí, industrial. Entón, tío, que faz é separar. E separar e tirar cartón no cartón, envases nos envases, vidro no vidro. E despois xa se recicla. Por iso digo que o último paso ten que ser reciclar. Antes teñen que existir moitas cousas que mellorarían moito a xestión de residuos. E Coembes non quere iso, exerce presión, e así o dixeron varios informes internacionais, de que exerce presións para que non se fagan leis que fomenten o reutilización, etcétera, etcétera. E aquí onde chegamos, por exemplo, ao sistema de devolución depósito e retorno de residuos, non? Que é o típico de que unha botella de plástico mételo nunha máquina e paga, devolveche, eu que sei, 3 céntimos, 2 céntimos. E eu comentaba na tucheada que, jolín, eu cando estive en Erasmus en Eslovaquia había unha máquina esa para o vidro, eso é certo, non, a verdade é que o plástico non había, pero porque era un barrio pequeno igual, en outros sitios sí que había, e que aí sabía, tía, eso súper, e poñía botella de cervexa, o sea, unha cervexa 30 céntimos máis 5 céntimos que custaba a botella de vidro, non? Era unha forma de reutilizar esas propias envases e de que ademais, xa o comentei, de que por outra parte evitas que se xere lixo por aí que quede tirado. Bueno, hola Fran da Lobeira, moitas grazas por andar por aquí. Benvido. Que di que en modo só audio, bueno, pois perdeste todo o atractivo do noso convidado hoxe, así que hoxe non é o día para estar en só audio. De feito, entrei en calor, que estou suando, quitei a camisa que tiña de manga longa, agora parece que estou suando por aquí, pero bueno. Bueno, cuidado que pode andar por aí @Galiornia. Galiornia. É verdade. Claro, pois pensando nesto das R's tamén, por exemplo, dos R's, por exemplo, reparar estase convertendo nunha auténtica odisea. Tens que ser un activista da reparación para conseguir reparar algo.
Sí, bueno, claro, coa intención que teñen moitas veces que se comenta da obsolescencia programada e todo isto, que ao final estamos obrigados a comprar e tirar e non quedas... Intentes activamente reparar, a mí pasoume de igual pequenos electrodomésticos, non cosas tampouco super tecnolóxicas tipo un móvil, que xa é completamente imposible, non? Pero pequenos electrodomésticos tipo, pois non sei, o último que me pasou foi unha batidora, que, aínda querendo, non había maneira, o sea, non había recambio, ninguén se reparaba, e ao final vi esta obrigada a marcar unha batidora nova inteira, completa, por unha peciña de plástico que se desprendera e que era simplemente sustituir, pero non existe esa opción. Comenta aí Fran da Lobeira que o que acabas de comentar ti, Diego, o dos Países Baixos, de feito. Sí, en moitos sitios. Acabei de falar, Diego, sobre iso. Non tens que ir, porque moita xente dixe, Alemania, Países Baixos, en Croacia, Eslovaquia, que son de verdade países que están como fai 20 anos en tanto Galicia como en España. Son países que pois teñen outros procesos máis lentos e que teñen nese aspecto pois van máis adiantados que aquí. O sea, que iso que a tope con eso, pero que moita xente a mellor di, no, países nórdicos tal, non tens que irte a países nórdicos, podes irte a Eslovaquia ou a Croacia. Comentaba Iria o de reparar e tal, estaba buscando porque fai pouquiño a Unión Europea sacara como unha cousa de dereito a reparar, non? Que querían fomentar moito o tema de reparación, etcétera, etcétera. Non atoparei. Así, mira, unha nova normativa que sacou a Unión Europea como que van a intentar evitar iso, aumentar a vida, non? Prolongar a vida dos electrodomésticos, non das persoas, que supoño que tamén, pero... Bueno, dependendo que electrodoméstico, igual sí. Bueno, sí. Hai xente que necesita. Hombre, sí. Atopaches, o sea, que non me saiu na pantalla, non sei se... non metí nada, non di vale. Simplemente, xa non é puro texto, o sea, tampouco. Vale, nada. Moito texto, o sea... O sea, solamente, quer dicir... Justo esa circunstancia deuseme hai pouco e realmente é alucinante que, o sea, era unha reparación que se eu tivera a peza podería facela o mesmo probablemente. Sí. Era imposible atopar a peza de marras que era un cacho de plástico. O sea, entón, é moi evidente, ¿no? Que non hai un interese real en que te poidas reparar. Nin queren, nin lles interesa, nin económicamente. É iso, é que probablemente será máis barato enviar algo dende China que enviarte a propia peza ou que ti lle envíes o teu teléfono por exemplo, o meu teléfono chino como o 99,9% dos teléfonos que existen, ¿no? Se ti te envialo a China para que reparen e volver a envialo, din, no, o sea, ni me rayes, toma outro teléfono, sabes? En plan, aí te vai. O sea, entón... Sí, di aquí a Lobeira tamén, ¿no? Que o malo que hoxe en día reparar estás a volver a cambiar componentes e ao final se cambias a tarxeta controladora dun equipo que estás marcando un equipo novo, ¿no? Sí, a ver, falando de componentes electrónicos, sí, pero eu falaba incluso de componentes que de non alta tecnoloxía, é dicir, o sea, unha peza de plástico, así. Sí, o sea, de electrodomésticos de casa, de chorradas, ¿no? Que non son alta tecnoloxía, pero que é prácticamente imposible reparalos. Xa. Sí, é un tema que, bueno, que dende a Unión Europea vai intentarse facer, pero eso te digo que a verdade é que non, porque, bueno, outro día, por exemplo, tema de plásticos, non? De que dicías ti, de produción de plásticos, xa tema de envases e tal, sacaron fai pouquiño un estudo que hai 20 empresas, que as máis grandes, que son as principales produtoras de plástico que producen o 55% do plástico do mundo. Hai grandes inversores e produtores, bancos como JP Morgan e como Barclays e así que danlle moitísimo dinheiro, xa prestan dinheiro para as empresas. Hai estados como Arabia Saudí que ten moitísimo dinheiro metido en tema de plástico, etcétera, etcétera. Entón hai moitos intereses para que non se deixe producir plástico. Isto xa é plástico, entendo, de envase, non de usar e tirar. Pero que ao mesmo tempo, pois, tamén está ligado ao tema das serres, non? Bueno, teño isto, pois uso o tiro, xa está, en vez de reparalo ou de non collelo ou intentar evitalo.
Vale, pois entón se queres, Diego, por ir pechando xa, comentamos isto último que tiñamos por aquí apuntado, así moi breve, se che parece, facer así Vale. un comentario, porque xa nada, faltan 3 minutos para as 10 da noite, non che queremos roubar máis, porque de feito decíamos che de ir pechando sobre as 9:30, pero desculpa porque non pasa nada, estaba moitísimo gustísimo tempo. aquí, sí, que o problema foi, de repente eran as 9 cando estábamos polo principio, o sea, non pasa nada, Sí. eso está gustísimo. Vale, pois nada, tiñamos por aquí apuntado, así como último tema, falar un pouco sobre o modelo enerxético acorde con estas medidas que, sobre todo, moitas veces falase de fomentar, pois eso, as enerxías renovables, non? Pero últimamente, en concreto aquí hai como esa polémica do impacto que poden xerar os eólicos, que todo o mundo está a favor da enerxía eólica, pero hai como unha especie de o que hai detrás, é dicir, o negocio que hai detrás, porque ao final estamos falando de empresas privadas que teñen intereses económicos neste tipo de enerxía, entón, claro, acúsase a isto, pois iso, de parte de deforestación, de acabar coa biodiversidade do terreo onde se vayan poñer eses eólicos. Entón, non sei que opinas ti sobre isto que está pasando, se hai un exceso, digamos, ou se é necesario, polo menos na Galiza, que sigamos tendo máis parques eólicos. Nestes momentos, polo menos. Está pensando que ao final cada temiñas que fixemos, ¿no? Cada punto que fixemos realmente é para facer un programa en sí, falar durante hora e media. Porque isto, claro, aquí hai tantas cousas que agora es que o sea, non se pode resumir porque está, no. O sea, como ben dixeches, está o tema que se están flipando. O problema é case sempre fliparse demasiado. E o principal é iso. Cando hai ese interés económico, non, tamén, quero dicir, o sea, unha cousa é transitar cara a un modelo enerxético máis sustentable cara a enerxías renovables, e outra moi diferente é que o ser un negocio privado, o que buscan é o beneficio económico e que lles saia rentable. Entón, claro, dende o ecoloxismo, dende o activismo ecoloxista, moitas veces o que se está acusando, polo menos aquí no caso do noso país, é iso, que se pode acabar con boa parte da biodiversidade das zonas onde se poñan novos parques. Sí, claro, iso, obviamente hai uns intereses grandes, as empresas que non son parvas, por iso son o que son auténticas devoradoras de todo, e as principais, Naturgy, Endesa, etcétera, son as que eran principais produtoras de centrais térmicas ou que sexa ou tal, e agora que teñen bastante fomento, bastante diñeiro, está entrando bastante diñeiro para temas renovables, etcétera, e tema de hidróxeno, pois din, bueno, pois vamos a meterlle cartos. Entón, claro, como a día de hoxe están indo máis rápido, as empresas van máis rápido que a administración, no sentido de que non poden ir, a administración non están tanto detrás de aquí esta avaliación de impacto ambiental igual non está tan ben, entón as empresas van máis rápido que o propio Estado e non poden ver o que están a facer. Entón estánse cometendo aberracións na biodiversidade, nas zonas naturais, nos ecosistemas. Claro, é que todo iso está dentro globado do que é a transición enerxética, de que a transición enerxética non é só pasar de combustibles fósiles a renovables, esa está, hai máis cousas detrás, ten que haber unha reducción do consumo, ten que haber un aumento da eficiencia enerxética, ten que haber unha, a poder ser, ¿no?, democratización da enerxía, que se vendría pois por fomento do autoconsumo ou pequenas consumidoras, non? Produtoras de pequenas, non me sabe o nome, cooperativas de consumo de enerxético. Obviamente existe ese problema, non? De que daslle dineiro a unha empresa, bueno, ou non lle das, a empresa vai a pedirche dineiro para facer isto,
non lle dan explicacións. Eu creo que vai ser un problema que ese problema só está empezando a día de hoxe, a verdade. Porque creo que vai a chegar, o sea, vai a estar chegando moito diñeiro dende Europa para tema de transición enerxética, etcétera, etcétera, e as empresas saben, non? E van a tirar de todos os recursos posibles para facer iso. Hai máis problemas, como o tema de metais que se necesitan para facer aerogeneradores, falando de eólica, non? Entón, os metais pesados, minerais, etcétera, etcétera, que veñen de países normalmente de África ou Sudamérica, que son, algúns pues teñen conflictos civis e sociais, etcétera, etcétera, todos é bastante outro problema. Despois tamén está iso que o que se pide dende moitos colectivos e tal, é que se faga ou que se evite eses macroparques eólicos e que se, obviamente, vai a ter que haber parques eólicos, o mellor, o sea, o que hai que facer é como facelos, non? Seccionalos dunha forma boa, quizáis hai que poñelos menos e distribuílos en máis zonas, a mellor, incluso, e tamén é certo, porque existe un problema que a enerxía consúmese nas cidades, principalmente. Os povos, a maioría, en tema de recursos, incluso de residuos, son máis autosuficientes. Porén, os parques eólicos están na zona rural, non están nas cidades. Entón, hai que ver por qué, se por zonas, se porque queda feo, ou porque, obviamente, nas zonas montañosas, onde máis pega o vento tal, é unha boa zona para meter un eólico, obviamente, meter ali no alto en plena Trevinca, ali no medio metes un muiño de vento, mal será que non estea virando todo o día. Hai que verse rentable para todo, o sea, obviamente, a nivel paisaxístico non é rentable, un muiño de vento aí metido non vale para nada, hai que valoralo bastante, por eso están as avaliacións de impacto ambiental, e pouco máis, hai que ir con moito cuidado para que non nos pasen por riba, porque despois sí que non quedarán cousas que non se van a poder desfacer tan rápido. Que tamén falaban aí atrás da implantación destes muiños no mar. Sí, de feito, hai un non sei se hai xa un proxecto para facelo ou se está camiño de... Aquí, nas costas galegas, a verdade é que non coñezo ningún. Na Costa Brava, sí. E outro día falei na miña tuchada dunha noticia que falaba diso, non? Dun proxecto e fixeron unha simulación de como sería. Aí pola Costa Brava, por toda a costa do Mediterráneo, hai varios proxectos diso, de intentar metelo aí, porque, non ten ese impacto de deforestar, etcétera, etcétera, pero ten outros impactos moi importantes que, aparte, están un pouco menos investigados, non? Era verdade que imaginaba facer iso nas rías é unha animalada. Xa. Sí. E non se sabe, iso é un proxecto que está aí, non se sabe moi ben que vai a pasar. Eu creo que, dicía, non? Que creo que aquí non sería extrapolable, porque toda a zona, por exemplo, das Rías Baixas, sería imposible facelo, ou penso que sería imposible facelo, pola protección que dá todo o Parque Nacional, que ao final o Parque Nacional das Illas Atlánticas é puro auga, todo, o sea, 86% é auga de zona de protección, por lo tanto, estaría complicado metelo aí. Aí xa non se deixaría, creo. De feito, agora que comentas o do parque, que hai que recordar que ti, dende hai pouco, pudemos ver aí polas redes que saíches guía oficial do Parque Nacional das Illas Atlánticas. De feito, iso aí tamén hai todo un tema con todo o que estamos falando, toda a biodiversidade que existe dentro do parque, por exemplo, o porqué que a min temo comentado moitas veces xente de Pontevedra, a Illa de Tambo non está polo que non está, é dicir, porque existe aí unha fábrica a pé de costa e está ao lado a illa, esa é unha das partes pola que a Illa de Tambo non pertence ao Parque das Illas Atlánticas. Toda a biodiversidade mariña e todas as aves que hai dentro do parque, que é impresionante, e todo iso tamén corre perigo, non? Para o día de mañá, se non
tomamos as medidas oportunas. Sí, é un patrimonio natural e, bueno, cultural, bueno, histórico, no? Nas cousas que nas poboacións que había, agora só queda prácticamente a parte natural e que, en verdade, que estaría guai conservalo. Por lo menos intentar conservar algo, non? Que quede algo para poder ver para poder velo, en que sexa. Sí, sí. Home, se queremos ir que nos faga Diego de guía, hai que ter, pois eso, un pouco de sentido e non que non pase como noutras ocasións de petar aí os barcos que vaya todo Cristo a facer o que lle dá a gana as illas e demais. Eu penso que en parte algo se aprendeu, pero esperemos que se manteña ese sentido. Esperemos. A ver. Habería que pegalos moito a costa cos problemas que di Diego. Pois sí. Estaba comentando por aquí que... Sí, no... que había un montón que no Báltico hai un montón de parques eólicos mariños, pero na Galiza a Casa Nula, a plataforma continental, impide unha correcta construcción. Sí, veremos o que pasa nos vindeiros anos. Pero... Estaremos aí para ir con un pau, con cravo, a asunto de alguén, a decirle que pare. Aquí hai unha petición do público tamén de que fagamos un Balea Vermella vendo series animadas ecoloxistas, comentándoas, e cada vez que digan Unión Soviética, chupito, que para eso somos Balea Vermella. Non sei se para que se dean todos esos factores hai moito máis que Capitán Planeta, verdade? Non coñezo. Sí, sí. Pois se saíron varias, non? Se saiba a de Mowgli o último koala. A que defende a pinga de auga. Non coñeces. Non coñeces Mowgli o último koala? Narigota, dicía Darío. Se comentamos Mowgli necesito un tranquimación primeiro. Eu esa non a coñezo, non? Teño un trauma infantil con esa serie. Mowgli, é verdade, non Mowgli. Mowgli era o libro da selva. O libro da selva. O libro da selva se cadra tamén pode entrar no caixón de series ecoloxistas, non? Sí. Sí, a verdade que sí. E unha foca, Siebert, a foca Siebert, sí. E que os 70 e 90 foron época de moi boa colleta de series ecoloxistas. Que ese sí que non nin idea. Os hippies pegaron forte. Pegaron fortísimo. Pegaron fortísimo. Claramente. Bueno, pois nada, Diego, pois xa son as 10:10. Desculpa por roubar tanto do teu tempo. O problema é que ao final iso que era todo super interesante, que vou ter aquí falando moitísimo tempo, que cada tema para falalo, para dar unha idea así tal, pois, mira, ven 2 horas, pero para falalo e tal, hai que darlle tempo. Está claro, sí. Dan para, o que ti decías, de cada cousa que falamos dá para directos de cada un de 2 horas sen problema. Sí, tal cual. Por exemplo, se ten de residuos, outro día estiven falando 2 horas que quedou unos cousas en falar, non? Entón, final... Sí. Pois, moitísimas grazas polo convite. A ti, moitísimas grazas por vir. Lanzamos de novo as redes de Diego. Recordade en YouTube Naturiza. Seguideo tamén aquí en Twitch en Ecodiucu. No Twitter tamén, o arroba, non me acordo ahora como era exactamente, de Ferraz, sí, pero non te preocupes. Vale. En se pos Ecodiucu, sí. Eu creo que atopa. E nada, no Twitch Ecodiucu e, por suposto, en Ecos de Xigantes, que temos por aquí tamén a ligazón, que iso supoño que toda a xente que nos está vendo e que nos sigue sabe de sobra, pero aquí vos vai. Seguide tamén aí a Ecos de Xigantes. Nada, non sei, Diego, se queres promocionar algo máis ou queres comentar un pouco o sábado, entendo que vas facer tamén tuchada de actualidade climática. Sí. Nada, e despois o luns, non? Ecos. Correcto. Sí, tal cual. Non tedes a tema, tedes algo xa comentado? Supoño que podemos dicir, en principio, veñen as Women's Planers ao concurso de científico que facemos
veñen de convidadas. Nada, estaremos aí para poñer nun compromiso a xente. Moi guai. Pois seguro que está chulísimo. Estaremos aí atentos luns ás 8:30 Ecos de Xigantes e sábado ás 11 na canle de Diego Ecodiucu, Actualidade Climática. Nada máis, pois iso, pois moitísimas grazas de novo por vir aquí, por ilustrarnos con todos os teus coñecementos. Penso que destas cosas que paga pena volvelas ver porque hai moitísima información. E nada, tamén recomendar unha cousa que tedes por aí o Twitter, unha cousa que me gustou moito dunha iniciativa que está facendo Diego, que é o do dato climático ambiental, que con Cancelo, é así, non, Diego? Dato climático ambiental en Twitter, cada día pon así un datiño moi completo nun chío, e que, bueno, que te enteras de cousas moi interesantes que igual pues, non tiñas ni idea. Ou se falabas aí das cabichas. Das cabichas. Están moi chulos e todo, pois iso. Seguido aí, tédelo polo chat, de Ferraz C, que eu estou lendo agora. Señal, sí. Vale, pois iso. Pois moitas grazas. Moitas grazas polo convite e polo spam. Aí vamos, iso. A ver que sae. Vale, pois nada, Diego, que vaya todo genial. A ver, volveremos contactar contigo seguramente, pagarlle a cláusula aí a Ecos de Xigantes para un vindeiro directo de Balea Vermella contigo, porque claro, aínda que levamos aquí 2 horas falando, faisenos moi curto porque claro, son tantas cousas e tan interesantes que necesitamos aquí días e días. Entón, iso, aforraremos para a vindeira cláusula, que aínda temos que pedir o crédito ao banco para esta, entón... Señal. Eu, como requisito, quero poñer un mixer, unha mesa de mistura de audio con botóns, porque a teño no ordenador esa virtual e eu quero a física para tocar botóns. Vale. Intentaremos conseguilo. Poñémolo iso na cláusula e... Señal, aí firmo que queirades. Vale, pois iso. Nada, Diego. Pues nada. Moitísimas grazas por vir. Veña. A vos, son apertas. Chao. Chao.